Frieira, España, Crescente, Cebide, Portugal, e por aí, eso que vedes é o río Troncoso ou o río Balsas, chamanlle dos dous xeitos, que divide España de Portugal. Viñamos aquí porque un día me contaron do marco número un, ese mojón que vemos aí, ten o número un desde aquí. Desde aquí empezábase a contar os mojóns que separaban España de Portugal. Este é o número un. Claro, nos desorientados, chegamos a Cebide, deixamos o coche, metémonos por alá, polo río, entramos outra vez en España por uns carreiros e encontramos o marco número un. Pero o razonamiento era, ah, pero se eu estou en España, que pasa? Os portugueses cambiaron os marcos? Pois non, non. Aí, ao outro lado do río Troncoso, de Frieira, hai outro marco exactamente igual. Simplemente que pon un España. É dicir, que os portugueses, os españóis, tamén puxemos marcos para marcar o territorio. É unha curiosidade, sin mal. Hai un paseo aquí precioso, ao lado do río, e aquí nos metemos, bueno, ah, bueno, é por aí, decía o río Troncoso, ou río Barxas, é aquele grande que vemos alá, a ver se se ve o río Minho, o pai Minho. Sí, señor. Pero o río Minho fai frontera en un cacho grande de territorio entre España e Portugal, entre Galicia e Portugal, pero tirando para arriba o río Barxas facía de frontera. Claro, os homens sempre buscaban unha cousa que fora difícil de cambiar, digo eu, porque o marco ven un cambio de un lado para outro, pero variar o río, supoño que durante miles de anos forma o cauce, era moito máis complicado cambiar. Vale, curiosidade. Marco número un de Portugal, marco número un da España, ao outro lado do río, cruzando por unha ponte aí preciosa que hai. Vale, é chove, é sin roupa, é sin nada, e isto é a ruína. Vámonos, hasta logo.